tardes, Galicia, 7, case 20 da tarde, Xoves Santo. Xoves Santo. Pero aquí estamos en directos Hora Galega. Hoxe, obviamente, con varias protagonistas que son as procesións que neste momento xa percorren varias rúas de distintos puntos de Galicia. Estades vendo aí a vosa esquerda na pantalla, imaxe en directo dende Viveiro, unha tarde impresionante hoxe en Viveiro con esa procesión xa da última cena percorrendo a vila de Viveiro, case nada. Pois a punto de sair está tamén en Pontevedra e de xusto na imaxe do medio a procesión dos pasos, 6 pasos que saen hoxe polas rúas de Pontevedra, entre eles e o primeiro, esa última cea, e moi atentos porque nesta procesión de Pontevedra estará presidida nin máis nin menos que polo presidente da Xunta de Galicia, por Alfonso Rueda. E estaredes nos preguntando que é o que estades vendo na marxe dereita das vosas pantallas. Que todo iso? Imaxe en directo dunha das procesións máis peculiares que temos en Galicia. Estamos en Cualedro e é a procesión dos farois, que é o que estades vendo, farois que confeccionan os propios veciños. Despois vemos un chisquiño máis. Bueno, moita atención que nesta fin de semana os pronósticos falan de que podemos chegar ata os 27 graus aí polo sur de Galicia, de Vigo cara abaixo. Case nada. Bueno, un tempazo para gozar sen dúbida da Semana Santa en Galicia. E hoxe Xoves Santo, é un día máis que intenso en Viveiro. Estamos vendo imaxe en directo. Atención, en Viveiro hoxe saen as rúas máis de 2000 cofrades con distintos pasos, pero sen dúbida un dos máis importantes é o que temos en imaxe, que é a da última cea. Desde logo un dos máis queridos en Viveiro, é un paso con moitísima historia porque, atentos, data de 1808, precisamente a talla fíxoa Juan Sarmiento, e fíxoa recreándose nos mariñeiros de Viveiro, Paula, porque respecto ás súas caras foi Sarmiento onde representou os 12 apóstolos, non? É unha maneira, compañeiros, de homenaxear a esta vila mariñeira. Estamos nas rúas de Viveiro nesta festa de interese turístico internacional acompañando esta procesión. Vémolo o paso da última cea impresionante. Fixadevos, está levado por uns 60 homes e pesa o paso, olliño aí, preto de 1000 kilos. Nesta festa de interese turístico internacional, nesta procesión, neste día grande, circular por estas vías, por estas rúas estreitas de Viveiro é unha, digamos, casi obra de enxeñería para todos eles. Nós estaremos hoxe en directo en Viveiro acompañándos e olliño, porque algunhas veces para poder cambiar de rúa a cousa volvese intensa. Nós estaremos hoxe dende Viveiro. Pois dende logo seguiremos conectando con Paula nesa procesión da última cea de Viveiro. 8:07 minutos da tarde, seguimos en directo no Hora Galega neste Xoves Santo e, por suposto, sen perder de ollo as procesións que teñen lugar na tarde de hoxe. Aí en Viveiro está procesionando, xa o vedes, a última cea, unha das pasos máis queridos por todos os viveirenses. Bueno, Paula, comezábamos este Hora Galega a 7:20 da tarde. Xa nese momento estaban procesionando. En que punto de Viveiro estades agora mesmo? Pois, compañeros, continuamos polo casco antigo de Viveiro. Saía a 7 puntual esta procesión da última cea da Orde da Venerable Orde Terceira de San Francisco. Saía a 7 puntual da Igrexa de San Francisco. Está facendo o seu percorrido por estas rúas estreitas de Viveiro. Estamos vendo que a esta última cea acompañan a outros pasos tamén espectaculares, como por exemplo este, o Cristo da Columna. Hai que decir que as rúas de Viveiro están ateigadas de xente. Isto é espiritualidade, isto é devoción, pero tamén ten esa componente de espectáculo. A xente sai á rúa para vivir esta festa de interese turístico internacional. Hola, moi boas, é vostede de Viveiro? Sí. Como se siente o día de hoxe, o Xoves Santo, vendo esta procesión? No sé, la veo todos los años. Es que tengo muy mala voz. Ten a voz tomada. Vostede de Viveiro. Sí. E dígame, agora mesmo, vendo pasar esta procesión aquí, que sente un? Emoción. Emoción, moita.
O tempo acompaña o que é ben importante, non? Que poidan lucir como é debido esta festa de interese turístico internacional. Sí. Agora estamos vendo ese momento no que os costaleiros teñen que a veces que parar e cambiar para poder tolerar ben o peso, non? Sí, sí. Pois moitísimas grazas a continuar así gozando desta Semana Santa. Como decimos, compañeiros, é un momento no que a espiritualidade sai á rúa, maniféstase desta maneira e a xente pois saca teléfono móvil, vai moitísimas familias, vemos xente nova, xente pequena e vamos a intentar pasar para poder seguir mostrándovos pois a espectacularidade desta procesión. Como dicíamos, agora estamos na avenida de Lourdes, agora hai un momento de parada seguramente para xestionar que todos os pasos vayan acordes, que non hai unha distancia exagerada. Nós continuamos en Viveiro, estaremos moi pendentes desta procesión e de darvos pois as últimas horas, como decimos, deste momento, desta festa de interese turístico internacional. 8:10 da tarde, pois tamén estades vendo esa outra imaxe. Xusto neste momento comeza tamén a procesión dos Pasos en Pontevedra, entre outras tamén leva a procesión da Última Cea, e estamos falando dunha procesión. Bueno, a Orde Terceira de San Francisco de Viveiro está xa recollendo ese paso da Última Cea que arrancaba hoxe polas rúas ás 7 da tarde, pero todo ten o seu fin. Pois imos ata Viveiro en directo porque Paula, se non me equivoco, como estamos vendo, procesión rematada, está metendo agora as imaxes para dentro da basílica, non? Procesión rematada, acabamos de ver como entraba agora o último paso, entraba ese Cristo da Columna nesta igrexa de San Francisco despois dunha procesión pois chea de espiritualidade, de devoción e de moitísima xente. E teño que agradecer que despois de que rematara esta procesión me queden estes 4 valentes da Terceira Orde de San Francisco que deron aquí o meu carón porque teñen que ir a coller Mario Fortas e tomar uns pinchiños despois desta procesión de 1 hora e pico. Despois do esforzo hai que repoñer. Mario, cantos anos da procesión de Viveiro? Con este levo 51, pero desde pequeno xa era monaguillo, despois empecé con 15 anos a levar imágenes, hasta agora teño 71, calculen. Mira como ves a esta xente nova, hai relevo xeracional. Como non vai haber este relevo? Antes nestes santos íbamos 12, 14, ahora vamos 30, vamos cómodos. Antes éramos todos homes, ahora xa ves, ahora... Porque temos aquí a Paula. Paula, moi boa tarde, como van os folgos? Muy bien, muy bien. Para ti, ¿qué significa esta Semana Santa? Pues para mí es un momento de recordar la tradición que lleva años, nuestros antepasados llevan años siguiendo, cuidando con tanto mimo y es pues una manera de tenerlos a todos presentes y mantener viva la tradición. ¿Cómo van os folgos? Bien. ¿Cómo está o alento? Bien, bien, bien. No cuesta tanto, no cuesta tanto. Jorge, e ti levas en esta procesión cantos anos? Esta procesión levo 2 anos, o que pasa que a Semana Santa de Viveiro vindo desde Mincha. Eu creo que xa no ventre da miña mai, así que desde sempre. E logo uníndome a varias procesións. Pois moitísimas grazas por atendernos nesta procesión, nesta Semana Santa, neste xoves grande aquí en Viveiro. Xa vedes que está o relevo xeracional garantido. E nada, podedes ir a tomar los pinchos que ben o merecedes. Moitísimas grazas, xa saben, dende Viveiro. Moitas grazas.